A Asociación de Empresarios de Chantada entregaba esta tarde a última cesta da campaña de Nadal, na que se repartiron 15 cestas cheas de produtos navideños. José Manuel levou a derradeira da campaña o ser o afortunado do sorteo celebrado pasado venres, un agasallo co que non contaba. Bueno, José Manuel, foches o afortunado da última cesta de Nadal. Non chegou para Nadal, pero chega para Reyes, non? Pois sí, algo é algo. Xa non se contaba. Xa non se contaba, pero finalmente... Chegou. Chegou. Bueno, contento, supoño, igualmente. Sí, sí. Esperábades? Non, non, non. Soedes participar nas campañas de AEC? Sí, claro, sempre mercamos en Chantada, non? Normalmente tratase de mercar sempre, pero... Nunca esperas que se vai tocar. Compras porque... Bueno, porque hai que comprar, senón nada. En esta campaña de Nadal, meteste esas papeletas todos os días ou foi o día 31 cando vos decidiste a metelas nas furnas? Pois a verdade é que todos os días non. O mellor xuntabas unhas cuantas e cando acertaba de vir metías e xa está, non? Bueno, sabes que ainda queda un vale de 250 euros e volve de des a participar, non? Sí. Bueno, xa será moita suerte. Nunca se sabe, xa que José Manuel meteu máis papeletas nas furnas e participarán co resto de boletos que se recolleron durante a campaña de Nadal. Un sorteo que se fará o vindeiro 5 de Reis en Tele20, en o que o afortunado gañará un vale de 250 euros para canxear nos comercios da vila.